Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe imos falar dunhas xornadas de podoloxía que se celebran aquí en Santiago na semana que ven, os días 18 e 19. Nesas xornadas estarán expertos no tema, tanto galegos como de fora de Galicia e a nivel internacional. Hoxe, para profundizar un pouco na cuestión, temos aquí o presidente do Colexio de Podólogos de Galicia, ele Borja Pérez Serrano. Borja, benvido, moi boas. Hola, moi boas. Pois comezamos falando desas xornadas, precisamente, que son unhas xornadas que teñen unha temática moi concreta, están enfocadas ás patoloxías do primeiro radio, e así, para que nos entendamos, no primeiro radio que podemos atopar os juanetes, que todo o mundo coñece. De que máis estaríamos a falar? O primeiro radio é unha terminoloxía que utilizamos, é un concepto anatómico funcional, é dicir, unha serie de, para que nos entendamos, sería o dedo gordo e os huesiños que están cerca do dedo gordo. O pé, como ten unhas indicacións moi concretas e unha trascendencia importantísima para a marcha, o primeiro radio ten é un protagonista fundamental para a hora de andar. É dicir, se non tuveramos o primeiro radio, a propulsión a hora da marcha pois non sería posible, polo tanto, existen multitud de patoloxías que afectan ao primeiro radio, de tal maneira que, bueno, pues para os podólogos o pé é un universo, pues adicamos esta fin de semana, adicamos un congreso para falar de todas as patoloxías, para actualizarnos en todos os métodos diagnósticos e distintos tratamentos para afrontar ese tipo de patoloxías que, como comentabas, pois son desde a uña carnada que afectaría partes blandas, hasta patoloxías como xoanetes, outras patoloxías funcionais como alus límitos, que son moi recurrentes, por exemplo, en corredores, que ahora está cada vez hai máis afección, e polo tanto hai unha serie de, como digo, de patoloxías que teñen unha indicación concreta, e por eso aglutinámonos o que se chama no primeiro radio, que sería ese primeiro dedo, o dedo gordo comúnmente chamado. O sea, que no dedo gordo podemos ter de todo, hai que coidarse en principio, Sí, non? porque aparte, bueno, pois son patoloxías que poden provocar unha incapacidade funcional importante. Unha uña carnada, que pode ser algo moi banal, pois se se complica, se infecta, pois pode imposibilitarnos para facer vida normal, para traballar, para facer deporte. Entón, un abordaxe específico, como fai o podólogo especializado, pois vai a permitir pois que a incorporación despois dese tratamento sexa moito máis rápida e que as complicacións sean moito menores, e como se xa falamos de outros tipos de alteracións como o xoanete, pois é unha patoloxía importante, moi común, moi frecuente, sobre todo nas mulleres, con un componente hereditario moi marcado, polo tanto hai un índice de población moi alto que sufre desta patoloxía, que a xente tenlle moitísimo medo, e que pois os podólogos podemos ofrecer unha serie de tratamentos quizás máis novedosos, moi especializados, para que afrontar ese tipo de patoloxías pois sexa o máis sinxelo para o paciente posible. Os xoanetes, que, como ben dicimos, todo o mundo sabe o que son ou escoitou falar deles, están na linguaxe do común, do día a día, pero que son os xoanetes? Sabemos que é un bulto que sae do dedo, pero que pasa aí para que se forme iso, e que solución ten? O xoanete é unha deformidade, é unha alteración do primeiro metatarsiano, que é o primeiro o hueso, digamos, que está por debaixo do dedo gordo, e afecta a unha desviación do dedo gordo. Como dicíamos antes, esa importancia do primeiro radio tamén ten unha base anatómica, porque digamos, o hueso da parte de diante do pé máis ancho, ten moita potencia, e unha desviación pois non só afecta nesa parte, senón que ten repercusións no resto do pé, e ademais a día de hoxe pois temos comprobado que ten repercusións no resto do corpo, polo tanto é algo moi importante. Polo tanto, desvíase o metatarsiano, deformase a falange do dedo, e aparece unha prominencia ósea na parte interna do pé, que pois ten unha interacción directa co calzado. É dicir, se nos queremos calzar de forma normal, sobre todo as mulleres, que a horma é un poquinho máis estreita, pois vai a provocar unha inflamación que provoca un dolor importante, unha inflamación nesa zona, que nos vai a posibilitar calzarnos, e que a hora de andar pois vai a provocar intenso dolor, e, como digo, unha incapacidade funcional importante, que require, pois en primeiras instancias, existen tratamentos conservadores, como podrían ser ortesis interdigitales que facemos a medida nas consultas de silicona para frenar a deformidade, plantillas a medida para controlar esos factores asociados, que moitas veces ese juanete, comentaba antes, que tiña un origen a veces hereditario, pero tamén ten outros componentes, como por exemplo o tipo de pisada que se realiza. Cada vez máis pois, nas clínicas de podoloxía realizan estudos da marcha, estudos da pisada, e ten un componente directo importante. Esas plantillas pois, poden frenar un pouco o avance desa deformidade, e en casos xa pois, máis avanzados pois, propoñemos tratamento quirúrgico. O tratamento quirúrgico vai a ser definitivo e vai a aportar unha solución a ese tipo de cuestións, e sobre todo pois, introducindo técnicas que implican que non teña dolor postoperatorio ese paciente, que poda salir andando do quirófano no mesmo momento, cunha
reducindo esa ansiedade que provoca nos pacientes unha cirurxía de xoanetes que provoca moito medo e, bueno, pues hai que ten que saber a xente que existen outro tipo de técnicas hoxe en día que os podólogos podemos ofrecer ese tipo de técnicas moi especializadas para reducir esas complicacións propias de dolor, incapacidade, de unha recuperación moi complicada e que non que poden facerse de unha maneira moito máis sinxela. Chama a atención o que nos dicía que afecta máis ás mulleres, os xoanetes. Non sei se ten unha explicación científica ou é porque nos poñemos estes zapatos ás veces que non son o máis cómodos, podemos dicir. Bueno, o factor do zapato non é un factor causal, non é unha etioloxía, non é a causa directa, pero sí que é un factor desencadenante, agravante e acelerante. Por tanto, se nós temos unhos factores, por exemplo, comentaba antes, hereditarios, biomecánicos, que serían da maneira de pisar ou articulares, e poñemos un zapato con tacón que implica unha horma máis estreita, pois vamos a acelerar o proceso e vamos a desarrollar un xoanete moito máis rápido. E iso, co paso do tempo, pois vai provocando que o factor hereditario colla peso e por iso a incidencia é maior nas mulleres que nos homes, moito máis acentuado nas mulleres que os homes, que son as que máis o sufren. Apuntábasnos ao principio que ao final o pé é todo un mundo. Os podólogos dividen o pé en varias partes. Agora, como decíamos, nestas xornadas trátase ese punto en concreto, como dicimos comúnmente, o que ten que ver co dedo gordo, pero non sei que máis patoloxías pode haber máis que poidamos ter con máis posibilidades, poidamos ter de sufrilas. Bueno, existen multitude de patoloxías e o pé pois ten unha incidencia moi alta de presencia de dolor. Cada vez son máis as consultas referidas a dolor no pé, non? Nos referenciamos ou dividimos un pouco pois desde patoloxías de retropé, que serían a parte traseira do pé, que o ano pasado fixemos unhas xornadas en referencia a eso, e a parte do antepé ou a parte da dianteira, onde está o primeiro radio, que é o que tratamos esta vez, para diferenciar un pouco as patoloxías, pero son moi comuns pois todas as patoloxías do talón, moi conocidas como as fascitis plantar, as talalxias, o espolón calcáneo. Na parte da diante do pé pois é moi frecuente as metatarsalxias, que son esas dolores debaixo dos dedos, que provocan a veces moita incapacidade ou asociados a inflamacións dos nervios, como podría ser o neuroma de Morton, que sona moito, os xonetes, os dedos en garra, dedos en martillo, as tendinopatías aquíleas que provocan alteracións do tendón de Aquiles, que provocan alteracións na maneira de andar. En conxunto, existen multitude de patoloxías que teñen a veces un componente biomecánico, como comentamos antes, que decir, da maneira de andar, do que damos comúnmente a pisada, decir, o maneira de que pisamos, pois repercute en que o pé se nos poda deformar, que se nos poda alterar de algunha maneira, e iso ten unha repercusión cada vez máis estudada en relación a outras patoloxías do corpo. Por exemplo, a marcha en pronación, que é meter os pés para dentro, ten unha incidencia directa nas lumbalxias. Por lo tanto, moitas veces moitos pacientes acuden ás consultas buscando unha solución complementaria a outros problemas no miembro inferior ou no sistema musculoesquelético. Pois estou recordando agora que hai un tempo houve unha marca ou un anuncio publicitario que puxo un pouco de moda isto de se eras supinador ou pronador, que moitos non sabíamos para nada que existía. Non sei se agora xa a xente máis consciente de que hai pisadas diferentes e segundo como un pise, pois ten que ter uns cuidados ou outros. Sí, Iso notaron no mundo da podoloxía? Sí, notámoslo moito e algo que tamén pois, hai que un pouco alertar a nivel social porque sí que existe frente a esta cuestión un entorno relacionado co merchandising que pode afectar un pouco que sería a cuestión relativa á saúde, non? A pronación e supinación son movimentos fisiolóxicos do pé que hai que controlar e que ten que ser un especialista como un podólogo que determine se eres pronador ou supinador, porque a veces existen pois, en centros deportivos, en tiendas, distintas probas que podan facer pensar ao usuario que efectivamente van a determinar se é pronador ou supinador, simplemente pois digamos que extrapolan dunha maneira moi superficial a realidade do que é un estudo da pisada. Entonces, sí que é importante determinar o tipo de pisada, sobre todo en deportistas, porque desde a prevención de patoloxías hasta o rendimiento poden verse afectados por unha correcta elección dunha zapatilla ou por unha compensación no caso de que sea necesario. Ademais é que nos últimos tempos estamos vendo que cada vez hai máis afección por correr, cada vez hai máis o que chamamos runners, e tamén non sei se os podólogos notan que cada vez tamén hai máis consultas, porque un
sendo runner, acaba descubrindo un pouco máis o que son os pés. Sí, sen dúbida que sí que cada vez hai máis consultas en relación a eso, sobre todo nos centros que realizan estudo da pisada. Hoxe en día son estudios da pisada informatizados, temos aparatoloxías moi precisas que nos aportan un montón de información, como dicía antes, non só do funcionamento do pé, sino a repercusión que ten ese funcionamento do pé no resto do membro inferior, de tal maneira pois que moitas veces prevención nos xeonllos, prevención na columna, poden vir desde a base de sustentación que supón o pé. Ter esa base de sustentación correcta pois vai ser, como comentaba anteriormente, un elemento de prevención de patoloxías, prevención de lesións, moitas veces un aumento de rendimento. Cada vez hai máis persoas que realizan deporte de ámbitos distintos, pero concretamente o feito de correr é moi popular. Existe unha incidencia alta de lesións e unha correcta maneira de pisar e unha correcta zapatilla vai a prevenir nun porcentaxe moi alto as posibilidades de complicacións. Ou seja que, tanto para deportistas como para a vida en xeral, é moi importante elixir o calzado, que o calzado non nos é traia fundamental. problemas. Claro, é fundamental porque é o medio de interacción co resto do pé, co medio, non? É dicir que a estructura actual do pé, según a evolución do home, requiere de calzado para facer a vida ordinaria. É dicir, non é unha recomendación xeral o poder estar descalzo durante todo o día, porque o pé necesita pois un nivel de protección e un nivel de compensación para facer a vida ordinaria e sobre todo o deporte. Non sei, isto é un pouco unha sensación, quizáis hai tempo atrás, hai anos atrás, a sociedade, a poboación non era tan consciente de que existían os podólogos. Moita xente ten aguantado moitas dores nos pés, como se fora algo normal. Agora xa hai máis consultas de xente que pois teño que ir ao podólogo a ver que me pasa. Sí, bueno, hai que ter en conta que a podoloxía, co nivel de especialización que ten agora, é algo relativamente reciente. Antigamente, pois, a podoloxía se relacionaba máis coa figura anteriormente que trataba as callosidades, os problemas ungueales, algo, digamos, un poquinho máis superficial, pero o nivel de especialización da carreira, que actualmente é un grado que trata de maneira específica, como podría ser a odontoloxía, por poner un exemplo, algo moi específico que o pé, pola importancia que ten, pois abrangue todas as alteracións e todas as patoloxías posibles, non só esas afeccións máis superficiais, como podrían ser callosidades, alteracións das unllas ou problemas dérmicos, senón pois problemas de tipo relacionados, como comentas, coa dor, problemas de apoio, problemas de deformidades que poden requerir de unha intervención quirúrxica. Dentro da podoloxía existen especialidades, hai especialistas en cirurxía podolóxica, hai especialistas en ortopodoloxía biomecánica para realizar relacionado con esta cuestión dos estudos, hai podoloxía pediátrica, hai podoloxía xeriátrica, hai podoloxía para pediabético, é dicir que dentro do mundo da podoloxía existen diversas subespecializaciones para tratar dunha maneira global todo, como dicíamos antes, o universo que implica un pé. O sea que avanzou, evolucionou a sociedade, pero tamén evolucionou o ámbito da podoloxía. Sen dúbida que ha habido unha evolución importante e cada vez o nivel de especialización é máis alto, pois como pode ser un exemplo estas jornadas, pois que vamos a falar distintos especialistas de ámbito internacional sobre o que sería un dedo, falando coloquialmente, verdad? Pois precisamente con iso quería acabar eu, coas xornadas. Estamos falando de que cada vez hai máis especialización. Que vamos a ter nesas xornadas? Nas xornadas vamos a facer englobar todo o que sería desde o diagnóstico hasta os distintos tratamentos das afeccións e patoloxías do primeiro radio. Desde distintos métodos diagnósticos existirá un taller de diagnóstico por imaxe, onde distintas técnicas, unha radióloga pois falará de distintos métodos diagnósticos, desde resonancia, TAC, radiografía para facer diagnósticos concretos, hasta os abordaxes de tratamentos desde o ámbito ortopodolóxico, por exemplo, o que falábamos anteriormente das plantillas a medida, orteses, férulas, hasta os últimos tratamentos quirúrxicos para o abordaxe destas patoloxías. É dicir, que sería un enfoque global desde tratamentos hasta os métodos diagnósticos para que os podólogos que asistan pois teñan un nivel de actualización moi preciso do que serían as últimas técnicas. Bueno, son unhas xornadas para profesionais, dicimos, non se vayan a presentar de repente calquera persoa, é enfocado a profesionais, pero que logo ese encontro, esa posta en común vai a repercutir na atención ao paciente. Que importancia ten que se faga este tipo de congresos precisamente para o que decimos, para que se poña en común todos os avances e todo? Eso é un dos obxectivos dos colexios profesionales. O Colexio de Podólogos de Galicia, pois un dos pilares fundamentales é a formación de posgrado, e nós temos que ofrecer aos nosos colexiados un nivel de formación
o máis alto posible, moi especializado, para que o nivel de atención nas consultas, neste caso de Galicia, pois sexa o máis especializado posible e que a atención sanitaria pois esa de excelencia e que todos os pacientes que acuden aos centros podolóxicos que estén actualizados e que estén especializados pois reciban o mellor dos tratamentos posibles. Pois aí quedan esas xornadas, son o 18 e o 19, supoño que andan cos últimos preparativos, non? De cara a non esta fin de semana, e o venres e o sábado da seguinte semana, pois agardemos que saia todo ben, que se poñan en común moitos avances, e que despois pois todos poidamos tamén beneficiarnos se o precisamos. Moitísimas grazas, Borja, por estar aquí. E nos volvemos xa na semana que ven con máis entrevistas, como sempre, aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.